A casa encantada de Riazor. A noticia publicouse no xornal El Noroeste número 3967 o 9 de marzo de 1906. Sucedeu no barrio de Riazor, cidade da Coruña. Nun pequeno cuarto dunha casa baixo cuberta vivía unha parella, mozo e moza, que aínda non santificaran na vicaria o matrimonio. Uns días despois do entroido os mozos discutiron ata o extremo de que a muller abandonou o mozo, pero na despedida obsequiouno cun desexo do peor. Maldicións moi duras. Esa noite o mozo tivo pesadelos. Mentras dormía viu xente que avanzaba cara a él polo cuarto, sombras que se movían, espectros brancos que bailaban unha macabra danza. E tamén escoitou voces e berros e lamentos. Despertou. E o mesmo noite tras noite nos seguintes días. Faltoulle tempo ao mozo para contar o acontecido a veciños e coñecidos, e estes a outros, de maneira que o barrio enteiro foi coñecedor do asunto en pouco tempo. Algúns acompañárono pola noite, pero mentres o mozo describía as visións, os convidados non vían nada. Unha noite fixo garda dentro da casa un amigo, fillo dun mestre de obras, este sí. A medianoite escoitou voces na escaleira. Outra noite foi un mozo coxo, moi valente, veciño do barrio. E tamén a medianoite escoitou que alguén dicía desde a escaleira: "Sube, sube!" E co medo que pillou, escapou a fume de carozo. E a causa, como quedou patente máis adiante, non eran as maldicións que lle botaran a moza ao seu amado. Non! Aos poucos días, os rapaces amañaron as súas diferenzas e volveron a convivir, pero a seguinte noite foi ela a que viu novas visións. Unha vella envolta en negro manto, unha bruxa falando en galego que lle preguntou a moza: "E ti xa estás aquí?" O asunto, no momento de redactar a información, quedaba sen aclarar. Uns opinaban que o podía resolver a Garda Civil, outros que mellor con auga bendita. O xornal opinaba: "O poder do medo", porque non outra cousa é o que ocorre na que xa se deu a chamar encantada vivenda.